Aqui na nossa Constituição, uma pessoa que é de origem de um país de língua portuguesa, né, como oficial, ela consegue a naturalização para ser brasileiro em um ano. Se você é de um país que tem uma língua que é diferente do português, você tem que esperar 15 anos residindo aqui no Brasil. 15 anos para conseguir a naturalização. Se você é de um país de língua portuguesa residindo aqui em um ano, você já vira brasileiro. Caramba, pois. A pessoa, se a Galícia tivesse esse status de língua oficial, um galego, comprovadamente galego, da região, né, de uma das províncias da Galícia, ele conseguiria a cidadania brasileira em um ano. É, se fose un galego que soubese galego, sí, con certeza. Mas os galegos cada día saben menos galego. É que xa as propias institucións lingüísticas non saben galego, ensinan cousas que non son galego, os media reproducen esas falsidades, despois as persoas aprenden iso, e cual é o resultado? É unha mistura entre os que sabían e misturan agora por culpa desa tendencia dos media a castellanizar e a estragar todo, sumado a sociedade que fala en castellano, que tamén está constantemente aí. Quer dicer, porque ao final os media están quase todos en castellano. E para un canal que tes en galego e non saben galego, é un problema. Mesmo contratan persoas que non falan galego normalmente. Por iso cometen uns erros que son incríveis. Non conseguen pronunciar as letras. Isso aí já é histórico, né? Eu sempre vou lembrar do Constantino García. Pois. Que era asturiano. Aparece o Instituto da Lingua Galega e aparece en escena un personaxe que vai ser o que se ocupe na universidade deste tema, que é Constantino García. Era asturiano. E Constantino era dialectólogo. Entón trata de enviar a lingua galega pola dialectoloxía. Entón el argallou para que pudesen botar xente non académica nesta historia. E iso foi unha manobra de Piñeiro, para que conseguir que as normas foron as que son e non as que houbesen saído da academia estrictamente. E nese sentido, a creación, por exemplo, do Instituto Galego da Lingua, pois pasa a ocupar Constantino García unha posición predominante, non? Por cima de Carballo Calero. Aínda ninguén explicou como é posible que nunha facultade onde hai un catedrático de Lingua e Literatura galega se pon ao fronte dun instituto académico e científico a un señor catedrático de Filoloxía Románica que non sabe falar ese idioma. O Constantino García o que fixo foi unha cousa, e é que chegou a Santiago, creou o Instituto da Lingua porque quería darse importancia dentro da romanística. Creou o Instituto da Lingua. Ahora, eu nunca lle ouvín a Constantino García falar galego. Gostou do conteúdo? Siga o Quintal da Galécia através das redes sociais para aceder a mais conteúdos. Ajude-nos na causa da nossa língua comum.